aquele día de echar volta. O dragón apareceu por entre a néboa provocando un silencio que fluiu en total simbiose co canto das bruxas. Aquele día as nosas vidas mudaron. Olla, eu son ese lume que ardeu sen parar durante case 2 décadas. Un lume que non puido apagar nen a agua toda do Atlántico. Nas sinagogas de Sefarad tamén se sentiu o seu son. A pesares diso, se ti non estiveses non podría contemplar esas luminarias que levamos ao ceu. E son máxicas, son a paisaxe xerada pola raiva dos que aman. Só quero que saibas que podes contar cos lobos. Eles serán os enguerrejados de abrir a fenda pola que caian os nosos inimigos. Aquí comeza a rebelión.